Noia acollerá esta fin de semana unha nova edición do Trofeo Portus Apostoli de patinaxe artística en grupo. O evento reunirá centos de deportistas e contará coa participación de clubs galegos e de Portugal. O pabillón Agustín Mouriz de Noia converterase este sábado e domingo 2 e 3 de maio no epicentro da patinaxe artística coa celebración do cuarto Trofeo Portus Apostoli. A cita está organizada polo Club Noia Patín Portus Apostoli, cuxo traballo foi destacado pola organización e as autoridades locais, que puxeron en valor o esforzo de adestradores, familias e colaboradores para facer posible este evento. Que antes de nada dé as gracias e poña un valor o gran traballo feito polo Club Noia Patín Portus Apostoli, que veñen de facer un gran traballo e xunto cos adestradores, familiares e con todos os colaboradores son os que fan posible que este evento se poida levar a cabo. No trofeo participarán máis de 400 patinadores procedentes de 22 clubs o sábado e 11 o domingo, incluindo tamén un equipo chegado de Portugal. Haberá 7 categorías distintas dende iniciación ate nivel nacional, todo a partir das 12 da mañá. Vamos contar con máis de 400 patinadores de distintas localidades da comunidade galega e do país veciño. Un equipo ven de Portugal. Son 22 clubes o sábado e 11 o domingo. Distintas categorías, desde os nenos pequenos de primaria hasta o grupo nacional, que é onde compite o noso grupo, que competirá o domingo. O Club Noiés chega ademais nun gran momento, tras conseguir o primeiro posto na Copa de España do Grupo Shows coa coreografía Sin Identidade, un éxito que poderá verse agora na casa. A verdad que nos apaixoou, que foron uns resultados impresionantes os que tuveron nesta Copa de España e que é unha oportunidade maravillosa para poder velos na casa. Por iso convido a toda a veciñanza a que acudan ao Mouriz a ver este espectáculo deportivo. Dende o Concello de Noia animan a veciñanza a chegarse ao pabillón para desfrutar deste espectáculo deportivo e apoiar o talento local. Un evento que combina deporte, cultura e promoción.